Foi admitida a trámite a lei aprobada no Parlamento de Galiza o pasado día 11 de xuño. Levamos varios meses en que, semana a semana, se producen ampliacións do prazo de emendas e xa van 16. E, sinceramente, parécenos unha burla a todos os galegos e galegas que a Mesa do Congreso decida que unha lei que foi admitida a trámite, que foi aprobada por unanimidade no Parlamento de Galiza, non chegue a ser tramitada neste Congreso porque os forzas integrantes desa mesa así o acordan. Por tanto, responsabilizamos directamente a Partido Popular, Partido Socialista e Sumar desta demora inxustificada na transferencia da AP9, na tramitación da lei que posibilitaría a transferencia da AP9. Hai que lembrar que o BNG, 2 días despois de que fose admitida a trámite, quer dicir, o día 13 de xuño, solicitou conxuntamente con Esquerra e Bildu que esta lei fose tramitada pola vía de urxencia. E, aínda así, insisto, levamos 16 semanas en que sistemáticamente a Mesa prorroga o prazo de emendas. O BNG hoxe mesmo rexistrou unha iniciativa dirixida á Mesa para que se feche este prazo de maneira inmediata, para que non se siga xogando cos intereses de todos os galegos e galegas, para que Partido Popular, Partido Socialista e Sumar cumpran co que acordou o Parlamento de Galiza. Esperamos, por tanto, que así o fagan, porque senón imos lembralo absolutamente todas as semanas. Esta é unha reclamación mayoritaria da sociedade galega, é unha reclamación unánime do Parlamento de Galiza e, por tanto, debe saír adiante tamén neste Congreso. E debe facelo, ao noso xuízo, tal e como saiu do Parlamento de Galiza, respetando a vontade soberana do Parlamento galego. Nós xa anunciamos, igual que fixemos na legislatura anterior, que o BNG non vai presentar emendas xustamente para axilizar, para facilitar que esta lei sexa aprobada canto antes e porque, ademais, sabemos que non é necesario na medida en que a concreción do que recolle a lei, que é suficientemente claro, terá que se producir no marco da negociación da Comisión Mixta de Transferencias. Por tanto, máis unha vez, deixen de xogar cos intereses dos galegos e galegas e cumpran con Galiza tramitando canto antes esta lei para a transferencia da AP9.